O que ben empeza, ben acaba. Se o día de inauguración da Festa do Mexillón e do Berberecho de Vilanova a carpa de degustación estaba chea, o resto dos eventos non serían menos. Centos de persoas achegáronse a vila para gozar das festas. Hoxe mañá estuve no mercadillo que morcan os comerciantes e din que nunca tuveron tantas ventas ni tanta xente como hoxe. Entón, bueno, pois, se eles venden é que hai xente. É un bo síntoma, Sí. E bueno, pasei ahora polo museo e tamén está batendo récord de visitantes, o sea que temos que ter moita xente aquí. Tanto os comerciantes da feira como os traballadores da carpa de degustación recoñeceron que foi unha das edicións con máis afluencia de visitantes. A ver, o tempo non acompañou moito, pero estuveches a tope, iba a decir, non durante estes días. Estivemos a tope, sí, estivemos moi ben. Estivemos a tope, sí. Muy bien, primer día mucha gente, ahora está todo muy animado también. Y yo creo que el tiempo también acompaña y luego este año hay mucha gente. Se nota que Vilanova pues gusta cada día más. Sí. Bueno, no nos quejamos, pero sí que hoy, bueno, es que este fin de semana fue desbordante, muchísima gente. E haberá, digo eu, produto para tanta xente? Sí, venimos abastecidos con, bueno, tenemos un contenedor de cámara para poder abastecer a todo el mundo. Espectáculos, concertos ou a procesión marítima son algúns dos eventos que levan os visitantes a achegarse a gozar das festas de Vilanova. Isto para nós é moi especial, é a Virgen dos Mariñeiros, o sea, é o noso. Pues bueno, pues comimos mejillones, berberechos, empanada, unas croquetas también de mejillones, todo muy rico, todo muy bueno. Pulpo. Xa comimos, estaba moi bueno que estaba. Que non quedou ningún. Nada, que estaba tan bueno que podíamos repetir. Todo rico, non? Sí. Con este que... Como estamos pasando xa aquí na festa? Moi ben. Sí. Acabamos os cartos e acabamos a comida. Nesta edición, a festa conmemorou co Mexillón de Ouro aquelas persoas que tiveron unha labor importante na promoción das rutas do Pai Sarmiento e da variante espiritual. David Castro, alcalde de Ribadumia, Gonzalo Pita, responsable de turismo na Mancomunidade do Salnés, e a Asociación de Amigos do Camiño Portugués foron os galardoados.